É dicir, non tuve oportunidade de contratar un fotógrafo para que fixese unha boa colección de ilustradores de ilustracións como sería o meu gusto. Entón convido a todo o mundo a facer un esforzo de imaginación que poden logo concretar subindo a estupenda exposición que hai aí arriba e comparando as imaxes cos comentarios que eu teño feito e creándose o seu propio punto de vista sobre o punto de vista moi personal que eu aquí vou proporcionar sobre a situación da ilustración e o cómic na literatura infantil juvenil en Galicia. En primeiro lugar, habería que tratar de precisar, delimitar os dous campos, ilustración, cómic. Non cabe duda que hai un elemento absolutamente común, é obra de un artista gráfico, un artista plástico que pretende comunicar a través de esa obra gráfica un determinado mundo estético, un determinado mundo creativo cos rapaces, pero a min me parece importante ter moi presente as diferencias precisamente de concepción e de comunicación que hai, sendo así que non son unhas fronteiras estreitas e pechadas. Non cabe duda que a ilustración no libro infantil se interpreta sempre, e o seu mesmo nome o indica, como complementaria dun texto. Logo veremos cando analicemos algunhas modalidades de ilustración que eso non necesariamente é así. Entón, a diferencia para min máis central é o carácter narrativo das imaxes seriadas que caracterizan ao cómic ou historieta. Esa narratividade nunha secuencia temporal que se expresa a través dunha sucesión de viñetas é o que distingue radicalmente a unha historieta, a linguaxe da historieta ou do cómic da linguaxe e a forma específica de comunicar que ten a ilustración. Eso non quere decir que esa narratividade, esa temporalidade poda ser expresada tamén a través da ilustración, pero dado o caso habitual en que non hai ese serialismo das ilustracións, cada ilustración constituye unha especie de mundo en sí mesmo e, por así decirlo, o ilustrador debe traballar en profundidade, tratando de un espacio que ofrece unha simultaneidade no tempo, tratando de ese espacio explotalo ao máximo, desenvolvendo toda un poder de información que, en cambio, no caso da narratividade seriada do cómic, o historietista sabe que ten que xogar ca asociación, con eso, cas elipsis, con esa sucesividade que forma un elemento absolutamente inseparable e esencial do modo de comunicación da historieta. Para min esa é a distinción central, que xa digo que non significa unha fronteira e evidentemente poderíamos encontrarnos algún caso de ilustradores que poden traballar con técnicas do cómic e tamén para min hai o caso que, bueno, logo tamén podemos comentar algo de quizá algúns ilustradores que, sin embargo, se lles nota en exceso esa dependencia das referencias do mundo do cómic, non? Tratarei de precisarlo máis adiante. Inmediatamente podíamos reflexionar sobre a bella polémica alrededor da ilustración acompañando o libro. Hasta que punto a ilustración é un elemento que mediatiza a comunicación do neno co libro e, en ese sentido, esa mediatización pode xogar un papel negativo en dous sentidos. Un primeiro sentido en canto que rouba a imaginación ao propio neno. Dice tradicionalmente o neno, cando entra en contacto cun libro, el crea as súas propias imaxes, crea os seus propios personaxes, crea o seu propio Pinocho, crea a súa propia Alicia, crea o seu propio Peter Pan. En cambio, cando ten unha ilustración, esa ilustración está obrigándolle a dar uns sinais, uns signos de identidade externos que limitan esa posibilidade creativa da imaginación do neno. En segundo lugar, fálase ás veces de que a ilustración e a imaxe
atasca, atora, dificulta o salto do neno a enfrontarse directamente e diríamos como se enrede ca lectura. Que hai destas dúas cousas? Ben, en relación co primeiro, eu diría que é un presuizo absolutamente desdeñable. Dende sempre a literatura infantil, dende que a literatura infantil se crea a finais do século XVII, se desenvolve no XVIII, se concibe sempre co apoio de imaxes. As imaxes como complementariedade do texto están inseparablemente unidas ao nacemento e desenvolvimento da literatura infantil. É dicir, hai unha consciencia clara de que a comunicación máis espontánea e máis eficaz co neno precisa da cooperación da ilustración. Eso é indiscutible. Presuizo porque se parece interpretar a ilustración como un campo onde non existe a creación que se concede inmediatamente á ilustración. Eso é evidentemente presuizo e ademais unha injustiza cos creadores gráficos. Evidentemente non me atrevería a decir, baixo ningún punto de vista, que as ilustracións de Tenniel son superiores ao texto de Lewis Carroll, non? Para Alicia no País das Maravillas. Non obstante, tampouco aceptaría que alguén me obrigara a decir que son inferiores no campo creativo. A mí me parece que Tenniel é un gran creador no campo gráfico e a súa invención de personaxes como Humpty Dumpty quedan no imaginario de todos nós definitivamente, non direi ao mesmo título, pero a un título non moi inferior da creación na palabra misma que nos proporciona e que nos ten legado Carroll. Por lo tanto, reivindico o título de autor, reivindico o recoñecimento da creación por parte dos artistas gráficos nun lugar non inferior ao lugar que destinamos e que concedemos aos artistas da palabra, aos escritores. No segundo caso, sí se pode dar, e lembro, refírome ao feito de que efectivamente a ilustración poda ser un obstáculo para que o rapaz dea o salto á lectura definitiva. Sí, pode suceder que ese papel de obstáculo se produza, sobre todo nun contexto como é o noso, que estamos nun momento dunha sociedade das imaxes, é unha sociedade que eu creo que está fomentando o que podíamos chamar o lector preguiceiro, o lector que se resiste a asumir o esforzo que a lectura evidentemente require e que a imaxe require en menor grau. Nese sentido, non cabe dúbida de que, bueno, podemos encontrarnos con rapaces adictos ao cómic, á historieta, e que se resisten a dar o salto ao libro sin máis. Ben, eso creo que supera un pouco o marco da reflexión aquí, é un problema do contexto social no que nos encontramos, en que efectivamente xoga en contra da cultura do libro, pero en calquera caso, sí, me gustaría decir que eso non é necesariamente así. É dicir, que a imaxe non ten por que ser en absoluto un obstáculo, e que iso é un problema, evidentemente, dos estímulos que está a recibir o rapaz. Si efectivamente o rapaz está a recibir estímulos en forma de recomendacións de lecturas, porque así como a imaxe o rapaz chega espontaneamente, chega a unha biblioteca, empeza a coller libros e busca as imaxes, os santiños que lle gustan espontaneamente, non é o caso do libro, en que efectivamente, cando se trata de textos, entón, normalmente un rapaz non, salvo excepcións, que as hai, pero non é o caso normal de que o rapaz de repente se bote a ler, porque sí, ao estilo de Matilda, da maravillosa Matilda de Roald Dahl. O caso de Matilda me parece a min que é un caso absolutamente da imaginación do gran Dahl, e eu polo menos non coñecín a ninguna Matilda, e se hai alguén que levante a man porque lle permito que interrumpa e nos conte o caso a rara avis inmediatamente, porque merece a conferencia tanto como o que eu poda decir. Creo que, francamente, Matildas hai poucas. Entón, sí,
é un problema que debemos, por exemplo, asumir os profesores, os mestres, os pais que queremos, amamos a cultura do libro e queremos loitar por ela, o feito en que podan convivir de forma complementaria e non bélicamente contrastada a lectura e a imaxe. Porque hoxe por hoxe, evidentemente, hai un certo conflicto entre os dous campos. Conflicto que, dende logo, non ten a culpa a ilustración, ten a culpa a televisión, como sabemos, e, bueno, eso xa é un problema que supera o marco desta charla, que, insisto, a min o que me parecería lamentable é que significara trasladar o presuizo á ilustración. Dito isto, entramos xa na problemática do libro ilustrado e gustaríame entrar bastante rapidamente na problemática do libro ilustrado hoxe en Galicia. Hai que ter presente que o libro infantil, a historia do libro infantil en Galicia é unha historia enormemente recente, non? É dicir, esta situación actual de proliferación de coleccións ben presentadas formalmente, pois non ten para alén de 20 anos. A veces a memoria nos xoga malas pasadas e creemos que o mundo sempre foi así e non é así. É dicir, o libro infantil en Galicia é un mundo moi recente e, polo tanto, tampouco podemos exixirlle a ese mundo que, en definitiva, está en pleno desenvolvimento percepcións ou realidades que están e son producto de un tempo máis longo noutros eidos, noutras comunidades. En Galicia, os libros infantís casi se reducen, se tomamos como punto de referencia unha modalidade de libros que un ilustrador amigo, Ángel Esteban, propón, en que diferencia aqueles libros en que o predominio de máis do 75% é o texto e as ilustracións son simple apoio dese texto. Aqueles libros, esos serían libros clase A, libros clase B, en que o texto e a ilustración sigue predominando o texto, pero xa as ilustracións son de maior relevo, teñen maior protagonismo, e finalmente os libros de clase C, que son os libros en que o protagonismo ocupa fundamentalmente a ilustración e o texto toma esa parte máis complementaria de apoio, pois casi diríamos que en Galicia nos encontramos con exclusividade a clase A. Isto quere decir que o ilustrador galego ten poucas posibilidades de desenvolver todo o seu senio creativo, posibilidades que se dan cando se lle ofrece a oportunidade de crear os chamados álbumes. En eses álbumes é onde os grandes creadores gráficos que comunican cos nenos expresan todo o seu mundo personal e estético, non? Ben, en Galicia non hai álbumes, e non hai álbumes por razóns puramente infraestructurales, económicas. Un álbum é moi caro, as edicións galegas apenas acadan os 3.000 exemplares e entón non resultan rentables. Este é simplemente o problema, así de duro e así de crudo, non? Hai algunhas coleccións en coedición de editoriais galegas con editoriais de outras comunidades, como pode ser o caso da Galera, a Chalupa, que é a Galera con Galaxia en Galicia, non? Que a Galera catalana, Galaxia Galicia, hai unha editorial vasca, que agora non recordo o nome, que permiten, ao compartir os custos das planchas de cor, que son o máis caro, permiten eses libros en que teñen xa un maior protagonismo da imaxe e o texto pasa a un papel, diríamos que sería o que o meu amigo chamaba libro de clase B. Pero o habitual son os libros de clase A, é dicir, aqueles libros nos que o papel que se lle ofrece ao ilustrador é simplemente eso, ilustrar, é dicir, buscar as imaxes
que simplemente decoren, un papel decorativista do traballo do escritor. Non obstante, eu insistiría en que esta subsidiariedade do artista gráfico respecto do artista literario non ten por que ser necesariamente así. E se poden poñer exemplos de artistas gráficos que incluso en libros destas características en que o texto predomina sobre a ilustración consiguen expresar o seu mundo de forma enormemente persoal. A mí se me ocurriría poñer así rapidamente dous exemplos que podrían ser as ilustracións que fai Maife Quesada, por exemplo, da Princesa Lúa, en que Maife fan unhas grandes creacións con colás, que evidentemente non están pedidas polo texto. O texto non lle está pedindo que faga uns colás para representar, por exemplo, o estudio dun druida imaginario céltico, non? En absoluto, non? Eso xa é unha aportación absolutamente personalísima da creadora gráfica que encontra, que mellor dito, non encontra, sino que procura non simplemente decorar un texto dunha forma máis ou menos funcional e profesional, sino decir ela no espacio do mundo gráfico algo propio que complemente ao que no espacio do mundo verbal ten dito o escritor. Para min esa é a perfecta e maravillosa complementariedade que quizá non se dá sempre, pero afortunadamente se dá moitas veces nos moi bons creadores gráficos que temos en Galicia e que hai, por exemplo, no Estado español, porque, por fortuna, a creación gráfica no libro infantil en este momento está atravesando, eu penso, unha etapa moi positiva e moi creativa. Isto, por exemplo, sirve para desbotar determinadas carencias que se podían observar en algúns dos libros inicialmente editados en Galicia, é que eran froito dun equívoco que a min me gustaría inmediatamente desbotar, e é o equívoco de pensar, bueno, estamos falando de ilustrar para nenos, por que non ilustran os nenos? É un equívoco semellante a aquel de dicir, estamos pensando unha literatura infantil, por que non a escriben os nenos? Calquera que se teña preocupado do tema un pouquiño, descubre inmediatamente que aos rapaces non lles interesan os contos escritos por rapaces, nin lles interesan os dibuxos dibuixados por os rapaces, agás os seus propios. Ao rapaz lle gusta moito dibuixar e que logo lle gaben o seu dibuixo, a súa ilustración, pero non presenta o máis mínimo interés polos dibuxos de outros rapaces, xeralmente. Se pode dar o caso dun rapaz que dibuixa moi ben e que chama a atención mesmo dos seus compañeros, pero é raro, estamos falando de rapaces na etapa anterior á adolescencia. Ese erro a veces se ten traducido en certos ilustradores que xogan a imitaren os dibuxos dos nenos, non? Ilustradores que tratan de dibuixar cas técnicas que os nenos espontaneamente usan, como son as transparencias, que é isto de verse os interiores das casas, os interiores dos coches, non solamente a parte exterior, senón a parte interior simultaneamente, as perspectivas simultáneas, aos distintos tamaños. Eso hai que facelo con moito cuidado. Hai algúns artistas que o fan moi ben, mesmo artistas plásticos, non exactamente ilustradores para nenos. Estou pensando, por exemplo, en Chagall, que é un ilustrador, o sea, un pintor, un gran pintor, que ten utilizado moitas destas técnicas dos nenos, non? O uso da cor con sentido non realista, sino afectivo, non? É dicir, os vermellos de Chagall teñen un sentido afectivo, non é un vermello é porque as cousas teñen que ser vermellas, con vermellas así, pode ser vermellas as ervas en Chagall, non? Hai algúns ilustradores que usan eso, pero usan os vós no mesmo sentido que usaba Chagall, é dicir, o neno pode usar o vermello posiblemente se hai algo de afectividade por puro azar, por pura casualidade, simplemente está experimentando, está xogando.
O xogo do artista adulto ten que ser un xogo movido pola inteligencia tamén, en que hai unha dialéctica entre inteligencia e espontaneidade. E os chavales perciben eso. Cando os chavales ven esas ilustracións que imitan o dibuixo do neno, normalmente adoitan reaccionar como reaccionan os propios nenos cando hai un adulto que lle empeza a falar así, desa forma de como quen imita a voz do neno, non? Normalmente os rapaces ollan para eles como dicindo, este tío por que me quere vender, non? Esa mesma reacción prodúcese tamén cos ilustradores que queren imitar ao neno. O neno exixe un dibuixo profesionalmente ben feito. É dicir, non vai a saber elaborar que entende el por profesionalmente ben feito, pero existen claridade gráfica, existen precisión no dibuixo e non se conforman con calquera cousa. Por lo tanto, a mí me interesaría eliminar esa interpretación, que é unha interpretación que logo cae ao escritor tamén, pola súa parte, do artista que se comunica cos nenos como artista literario que se comunica cos nenos, como alguén que dibuxa de forma faciliña, sinseliña, tosca, ao modo dos nenos, como o escritor que é un escritor menor, porque escribe para os nenos con tiños de calquera maneira, de calquera cousa. Non, é dicir, o neno é un crítico tan exixente como é o lector adulto, cas súas características propias, pero tan exixente como o lector adulto. E tampouco exixente, claro, é dicir, ao final, os culebróns son os que, culebróns literarios e culebróns en televisión, pois a mellor son os que se levan o gato á auga e consiguen máis espectadores. Tamén hai culebróns de literatura infantil, libros de masas que funcionan a nivel de lector de masas, pero é un fenómeno paralelo que se dá no lector adulto, nin máis nin menos, e en ese sentido insisto que o que non funciona é a imitación infantiloide do neno. Nin funciona para o escritor, nin funciona para o ilustrador. Os ilustradores galegos hoxe. Eu decía antes que a ilustración en Galicia, como en España, estaba atravesando un gran momento. Quizá eso é máis visible en España porque os ilustradores galegos, díxeno antes tamén, teñen menos oportunidade de demostrar a súa calidade, as súas posibilidades expresivo-creativas, polas razóns que dixen antes. Non se lle ofrece o campo idóneo para que esa expresividade poda acadar as súas formas plenas. Ten unha personalidade propia a ilustración galega? Podíamos falar de unha liña estilística definida que puidese diferenciar claramente os ilustradores galegos con respecto aos ilustradores do resto do Estado español? Pois teño as dúbidas. Está claro con algúns artistas, con outros está menos claro. Eso lévame a quizá decir que non existe unha liña definida, por suposto, non existe unha liña. Existen varias líneas, algunhas das cales son bastante indiferenciadas das que se están a producir no resto do Estado español. Eu neste libro que se citou antes sobre os ilustradores galegos retomaba unhas categorías utilizadas por historiador da arte e teórico da arte Wolfling, o cal decía, e advirto que son unhas categorías hoxe moi discutidas polos propios teóricos da arte, pero que a mí me pareceron que podían ser aínda hoxe tomadas con certas reservas valiosas, non, para entendernos. Falaba Wolfing, digo, de que se poden discriminar tres vertentes no estilo artístico: a individual, a nacional e a temporal ou de época. Quería decir con isto que hai un xenio individual, un creador é creador porque aporta desde sí algo que ningún outro di, e logo hai, digamos, unhas correntes de época, non? Estamos falando do período barroco, podemos falar dos períodos clásicos, período renacentista, e eses períodos marcan o que podíamos decir un
ámbito de comunicación artística do que o artista é moi difícil que seña quen de separarse, de producir unha autonomía total, non? A veces poden darse casos de artistas que precisamente por esa especial autonomía non comunican a súa época e teñen que pasar anos para que esa obra que quedou aí como dormida e medio abandonada e medio esquecida seña recuperada e revalorizada, non? Sabemos casos, se podía citar, por exemplo, o caso do Bosco, por exemplo, non? Un artista que ten uns seguidores moi reducidos na súa época e que de repente precisamente a nosa modernidade do século XX é quen o recupera e o reivindica porque conectan as súas formas esa creación fantástica, ese mundo fantástico, plástico que él creou, conecta co noso mundo, por exemplo, das correntes surrealistas, non? Por lo tanto, hai unha corrente de época que determina os modos de comunicación dos artistas para unha etapa determinada. E despois hai un acervo dun pobo, dunha nación. Isto tamén é un concepto complicado que agora non me vou parar nel, pero non cabe dúbida de que hai unha historia dun pobo que transmite de xeración en xeración determinadas formas que adquiren un valor e un poder de comunicación en ese contexto que o diferencia dos contextos de outros povos dos arredores ou máis afastados. En ese sentido, Wolfling chegaba a decir que o xenio individual só se pode expresar se é quen de entroncar ca tradición do seu propio povo e renovala. Eu non diría tanto, pero de alguna forma sí diría que tanto eses escritores e tamén nos artistas gráficos acontece moitas veces que a creatividade vai unida justamente a capacidade de remover a propia tradición recibida. Dito de outra forma, a mellor maneira de ser universal dende Galicia é ser galego. E iso quere decir que a mellor maneira en que un artista galego pode renovar o acervo plástico do mundo universal é aportando elementos a partir da tradición recibida. Cal é a tradición que recibida polos artistas plásticos galegos? Bueno, aquí hai que decir que a tradición pictórica en Galicia é casi inexistente. A tradición nosa é unha tradición que se pode remitir ás arte prehistórica, a cultura castresa, os petroglifos, o románico e o barroco. É unha tradición máis escultórica, se queredes arquitectónica, que non plástica estricta no sentido de plástica sobre traballos de superficies bidimensionais, de pictórica, non? Non obstante, se nos remitimos agora aos artistas plásticos galegos actuais, a min me gustaría citar en dous deles, Xan Balboa e Xaquín Marín, a presencia de esa tradición plástica galega moi visible. E esa presencia que entronca, por exemplo, cas creacións de Luis Seoane, ca corrente estilística que aparece reflexada en Sargadelos, por exemplo, caracterízase por ese especial manierismo nas figuras, por ese hieratismo das figuras persoais. Pensade, por exemplo, en Balboa, cando ilustra das cousas de Ramón da Mote de Paco Martín, esas figuras humanas que están sempre ca cabeza e o pescozo mirando para arriba, non? É dicir, evidentemente non hai realismo, hai un mundo plástico que se sobrepón ao mundo da propia narración que o artista literario lle ofreceu a él, non? Entón, a recreación dese mundo de Paco Martín nas mans do artista plástico que é Balboa parece entroncar maneira da composición das figuras un pouco con esas figuras románicas da Catedral de Santiago, hieráticas e absortas en unha especial, que eu casi máis que espiritualidade diría como esa
non me sae a palabra ahora, pero ese flotar, ese estar levitando, ese non tocar os pés no chan. Non estou moi seguro se están no aire porque teñen grandes misticismos espirituais como porque están no aire porque están pensando en calquera... Están nos biosbargos, máis que para entendernos, non? Máis que en ningún campo necesariamente místico espiritual, non? Ou en Xaquín Marín, esa especie de panteísmo que fai que as figuras animais teñan algo de humano, non? Esas vacas con eses ollos melancólicos, non? Que parece que están arrastrando toda a tristeza e a pobreza metafísica da nosa terra, non? E ao revés, os personaxes humanos que son casi minerais, é dicir, as figuras humanas, en cambio, teñen unha pesantez casi mineral, non? Entonces, eu teño dito que nas ilustracións de Marín hai algo de un pesimismo que se sobrepón totalmente ao militantismo combativo que eu sei que el ten, non? Ao fin, cando vai mirando as ilustracións de Xaquín Marín, acaba pensando que, bueno, que esta terra non ten remedio, porque somos así unha especie de constante panteística que está condenada a unha inmobilidade eterna. En que medida eso non entronca tamén ca literatura? Pensade, por exemplo, que literariamente se di que a expresión poética máis característica de Galicia é a forma inmóvil, non? A forma inmóvil que caracteriza as cantigas tradicionais galegas. Me gusta facer unha analoxía entre as ilustracións de Balboa e de Marín e esa forma inmóvil tradicional da poesía das cantigas galegas. Bueno, xunto a estos, hai outros ilustradores que veñen renovando, non? E que de alguna forma conectan cas correntes máis contemporáneas e máis extramuros de Galicia, non? Hai dous ilustradores que proceden do cómic, como é San López Domínguez e Fran Jaraba, que traen ese dinamismo do cómic a ilustración, non? E en ese sentido, pois, por exemplo, tanto en Xan como en Jaraba, pois, pasa algo un pouco oposto ao que decía antes que podía pasar en Marín, non? É dicir, que hasta as casas parecen moverse, non? Predominan as líneas diagonales cruzando o espacio, predomina sempre unha especie de flutuación que dá a esas imaxes un movimento e un aire que xenera xa unha visión de movimento que de alguna forma carecían as outras construcións plásticas, non? En ese sentido, insisto en que López Domínguez e Fran Jaraba reflexan máis esa tradición tomada da historieta. Anteriormente eran historietistas, empezaron traballando como historietistas e eu creo que eso se reflexa nas súas ilustracións. Bueno, antes falei de Maife, podíamos falar de Manolo Vía, que, por exemplo, a min de Manolo Vía me chama a atención. Eu creo que quizá tamén debido ao seu traballo como publicitario, ten unha concepción do espacio moi definida, un aproveitamento do espacio e dos recursos económicos que tamén contrasta co barroquismo que predomina en Balboa e Xaquín Marín, que de alguna forma tamén predomina, por exemplo, en López Domínguez, que é unha tendencia moi galega, non? É como iso que característico do barroco, que é o horror vacui, o horror ao vacío, non? Hai que enchelo todo, son imágenes que casi se salen fora das páxinas. Estou pensando, por exemplo, nas Voces na Lagoa de San López Domínguez, que o dibuixo se vai por todas as páxinas para fora, é dicir, os corvos protagonistas pois salen por a páxina fora, non? É dicir, parten todo o espacio, non? En cambio, de alguna forma en Uía aparece pois unha contención, non? É dicir, se miramos a maioría dos seus dibuixos, esas aguadas que manexa el, non? Son unhas manchas moi leves, e con esas manchas leves crea e define o espacio. Entre os apuntes que teño hai unha que me gustaría
reflexar, porque chámame a atención, hai unha corrente neste momento moi influinte na ilustración española que é o realismo. E curiosamente o realismo empeza a estar presente na ilustración galega con artistas que non son galegos, concretamente Teresa Cámara, Ángeles Maldonado, son ilustradoras que viñeron de fora e que traen o realismo. Non sei se é unha casualidade ou que si é certo, ou que se ten dito moitas veces de que dentro do contexto do Estado español nós levamos máis a imaginación, a fantasía, o humor, e os castellanos, en cambio, carecen dela e son moito máis realistas. O certo é que estas formas máis realistas destas dúas autoras que acabo de citar, bueno, son artistas formadas fora, que están residindo aquí, que traballan dende aquí, pero que evidentemente non son artistas galegas no sentido de que a súa tradición é unha tradición distinta, non? O diálogo con estas tradicións alleas pode ser moi productivo. Eu non creo que haxa que tomar ao pé da letra a idea de Wolfing e ser... E non creo que se poda ser renovador da propia tradición mirándose o ombigo e mirando exclusivamente a tradición. Hai que dialogar cas outras formas e, polo tanto, hai que dar a benvida a estes artistas que nos traen outra tradición na que podemos ver reflexados certas carencias ou certas posibilidades novas que nós hasta agora non cultivábamos. Bueno, casi me tomei o tempo e entonces, o de sempre, vamos a falar do cómic brevemente. Cantos minutos me deixas? Que queiras. A ver si en menos de 10 minutos despacho o... A ver, despachaba rápido, porque cómic galego non hai, punto. Xa non hai máis que decir. É dicir, non hai polas mesmas razóns en que non hai álbum galego, non? É dicir, o cómic é caro, pasa o mismo, non? Entonces, os cómics que hai publicados e editados en galego son cómics que son simples traducións de cómics alleos. E, sin embargo, hai grandes creadores de cómic. Xaquín Marín, con Raimundo Batiño, foi un dos innovadores no cómic en Galicia. Empezaron a crear cómic. Tras a desgraciada morte prematura de Raimundo Patiño, Xaquín Marín entregou traballos como Gaspariño, que sería o equivalente galego a Mafalda, e que creo que é un traballo de enorme dignidade creativa. Hai xente que está dedicándose á ilustración e que creo que o seu modo máis natural de expresión, máis propio, onde acadan as posibilidades creativas maiores, é moito máis a historieta que a ilustración, como é o caso de Pepe Carreiro, Fausto Isornia, Tokio, Miguel Vigo, por non falar naturalmente de Miguel Anxo Prado, que está aquí e que é un xenio do cómic absolutamente recoñecido e que naturalmente non hai moitas máis cosas que decir, e que creo que todos eles teñen realmente interés e terían verdadeiros desexos de poder dispor dun vehículo comunicativo onde puidesen crear ese cómic galego que en definitiva está por crear. Está por crear. A min me caen moi ben un grupo enormemente militante de Ourense que se fan chamar Frente Comisario e que están dando sempre a leña e creando en grandes exposicións anuais onde aparecen páxinas verdadeiramente interesantes, pero que, claro, todo se esgota na mesma exposición desas planchas que eles mesmos fan e dese concurso que eles fan e punto, porque non teñen a capacidade económica, non temos todos a capacidade económica de crear ese vehículo que pudiera ser dous cómics galegos. Bueno, choramos? Non vamos chorar, é dicir, vamos a seguir dando a lata para ver si convencemos os editores, si convencemos a sociedade de que é imprescindible o cómic galego para conseguir, entre outras cousas, a normalización da lingua. Evidentemente, para conseguir que os artistas gráficos teñan o seu vehículo complementario de expresión fundamental no noso mundo, como é a historieta, pero tamén para a nosa lingua. É dicir, un rapaz é un potencial lector. Eu diría que todos son lectores, en un momento ou outro, de tebeos.
se non encontran tebeos en galego, evidentemente acaban lendo tebeos en calquera outra lingua que poidan acceder. Entón, quixera completar a visión e aquí cerrar o discurso facendo unha reflexión sobre o cómic castelán. Porque, atención, a historieta e o cómic en España, na miña opinión, no Estado español todo, está pasando un momento tamén fraco. Eu reflexionaría sobre o seguinte. Precisamente, a raíz de ter que facer esta charla, dime uns cuantos paseos. Eu antes era moi comprador de cómic, entre outras cousas porque era meu fillo, non? Entón aproveitaba e compraballe eu cómics que me gustaban a min, dicindo que eran para él, tamén eran para él, non? Pero ahora, o meu fillo agora xa non vive comigo e entón eu deixei de comprar cómics e entón estaba que, vamos a ver que é o que hai agora por aí no mercado, non? Fun a mirar que non hai casi nada, non hai, é dicir, por un lado, o que era o cómic adulto, o cómic que tamén leían os adolescentes, está caendo en unha monomanía terrible, casi reducida aos temas de... Me dá un pouco de apuro decirlo así, pero bueno, sexo e violencia. Digo, me dá un pouco de apuro que parezco un carca dicindo sexo e violencia, pero a mí, francamente, estou aburrido. É unha cosa, son cómics francamente, a inmensa maioría aburridos. E hai artistas gráficos extraordinarios, pensando, por exemplo, no italiano Manara, que a mí me encanta como dibuixante, pero as historietas me teñen aburridos porque sempre es el mete-saca, bueno, por favor, a ver si descubre un poquinho máis de imaginación. Obviamente, eu non sei se lle interesa eso aos adolescentes ou non, pero a mí, se lles interesa, me parece unha pena. En segundo lugar, xa baixando un pouco máis a historieta máis próxima ás etapas infantiles, chamoume a atención unha cousa. Revistas que quedan expostas, ou ben son revistas que se apoian en personaxes populares da televisión, ou son as seguintes: Mortadelo, Zipizape, Olé. Mortadelo e Zipizape cantos anos levan turrando por aí adiante? Como é posible que personaxes que responden á socioloxía da España dos 60 señan os únicos personaxes que siguen comunicando cos nenos dos nosos días? Ou é que quen compra Mortadelo e Zipizape son os pais, non son os nenos? Non o sei. Zipizape representan a problemática de nenos na España dos 60. Eu non sei se as historietas estas en que medida están renovadas, non? Pero, dende logo, xa estética da figura de Zipizape, o sea, a roupa que levan, a roupa dos 60. É dicir, esos tipos non medraron, nin cambiaron de vestuario, nunca. Que pasa? Bueno, o único personaxe novo que foi un verdadeiro éxito que conectou cos rapaces dos anos, e eu non sei se xa non é dos 70, eu creo que apareceu xa a finais dos 70, pero bueno, chamemos dos 80, é Super López. É o único caso. Que pasa? Super López. Coñecedes a Super López, non? É o único caso. Os outros personaxes siguen sendo os héroes de Pulgarcito, do Tío Pipo, do Tebeo, siguen sendo os mismos. Que pasa? Faltan guionistas, faltan creadores, ou resulta que a sociedade dos 80 non ten gracia que ofrecer aos creadores gráficos. Porque claro, o problema pode ser, como de feito a historieta ten que alimentarse dun contexto social que lle oferta eses espacios de humor, non? Non, eu evidentemente estou convencido de que esta sociedade ten moito de que se rir, moitísimo. Entonces, aí está faltando a capacidade de crear, de convertir esas situacións potencialmente cómicas en situacións cómicas, eses personaxes en heróis de historieta gráfica, heróis de papel. Eu non sei por qué, non teño feito diagnóstico, pero si, o mellor dito, teño feito diagnóstico de que non hai, pero non teño acertadas cas causas. Non sei as causas cales serán, pero a visión que teño destes últimos anos é que falta a renovación da historieta
no Estado español, aparte de faltar, por desgracia, toda a historieta na comunidade galega. E máis nada. Bueno, pois agradecemos a Miguel Vázquez Freire esta interesante e clara exposición. Se queren, podemos facer un alto para despois pasar xa a Táboa Redonda. Moitas gracias. Yo hay una cosa que creo que ibas a hacer, que ibas a tratar, que es la etimología de la palabra ilustrar. ¿Sabes cuál es? Dar brillo. Dar brillo, no. Dar brillo, pero en realidad... Non sei, é unha cousa esta, en primeiro lugar, teño que decir que todo o que se me diga a partir de agora, despois das puntualizacións que fixo Vázquez Freire, que para min son moi precisas, non? Pois pouco podes engadir, non? En realidad. Penso que o único que interesante que podemos sacar agora, pois xa que estades ante xente profesionais da ilustración, é unha visión diferente, xa non é a visión do estudioso, que é o caso de Miguel, non? A visión do profesional, do que se dedica a isto de facer o cómic, non? E como vemos o cómic e a ilustración, como vemos os propios dibuixantes, pois o noso mundo, non? Eu, en principio, pois, son unha especie de currante destos que fai dibuxos, igual que se poden facer paredes de ladrillo, non? Coñezo unha técnica que consiste en darlle cor, darlle forma, coñezo unha serie de trucos que fan que a xente lle gusten moito os dibuxos, que non lle gusten, pero por lo menos que lle resulten atractivos. A partir desas cousas, pois ás veces fago cousas que requiren un interés fora do normal e que ás veces pois son traballos interesantes, non? En principio, o meu traballo como ilustrador, pois, xa vos digo, é unha cousa relativamente normal. Hai moitas cousas que se fan incluso por pura supervivencia, non? Pero cando mellor me atopo é cando fago libros ilustrados escritos por mí. Esos son esos momentos en que podo desenrolar todas as posibilidades, en que podo literalmente sacar adiante todo o que levo dentro, non? Os libros escritos e ilustrados, quizá eso seña por unha certo complexo de dibuixante de cómic, non? Como decía Miguel, non? E do menos, non? Entón, pois, gustame facer os guións e estas cousas. Que mellor que escribilos, non? E iso é unha situación na que me atopo moi a gusto. Teño un método de escritura realmente divertido. O peor de todo non é escribir o libro, o peor de todo é facelo. Ás veces teño o meu gran terror é cando chega o editor o libro e o editor din que lle gusta moitísimo, non? E que adiante con ele. Entón digo, se acabou xa a alegría, se acabou de facer as rayas estas, empezar a barrenar, como ver este tipo de aquí, como poñer este outro acá. E agora, o que hai que facer é sentarse todos os días durante 1 ou 2 meses encima dunha mesa, pois con unha luz así medio tenue para que non me moleste demasiado os ollos, e empezar a dar vida a unha serie de dibuxos que o mellor non deles tardo pois 3 ou 4 días en rematalo cando son sinxelos, non? Entón, bueno, pois iso é o sistema do traballo do ilustrador. A forma que teño de escribir, como decía, é unha forma moi curiosa, non? Que consiste en empezar a barrenar cousas, non? Imágenes, non? Empezo pensando en alguna imaxe, normalmente en algo que quero facer, non? Por exemplo, agora acabo de facer unha cousa na que me decía facer un libro con cousas grandes e pequenas, non? E entón, pois, aparecía un tipo así que logo, ese tipo, chas, abría unha serie de cousas e se veían cousas alrededor dele. Non vou contar a historia porque non vou saber para iso, non? E entón, pois eso, a partir desa imaxe, pois, empezo a barrenar que podo facer con eso. E así como máis ou menos construyo unha historia. Penso que é un sistema sencillamente ideal. Logo está outro tipo de libro que son esos que te caen, non? Os encargos das editoriais, non? Esa típica chamada por teléfono, te din si ilustras o libro de tal tío, non? Esos libros, pois hai, depende de moitas cousas, depende da técnica que podes utilizar, depende de si en branco e negro ou na cor, depende de mil e unha circunstancias para que se fagan con menos ou máis gracia, non? Moitas veces son libros incluso
incluso ás veces textos realmente asquerosos, non? Textos horrorosos, pero destas cousas que dices ti, non? É imposible que isto se publique e se publica, non? Outras veces son textos maravillosos que permiten facer maravillas. Na maioría dos casos son textos, as ilustracións dese tipo de libros en blanco e negro, por exemplo, estou poñendo exemplos, libros estos de Barco de Vapor, Catamarán, a colección Árbore, ese tipo de libros, bueno, que son bastante tristes, non? Todo que cabe, porque é poñer ali un santito nunha esquina que máis ou menos para que cando o rapaz chegue á librería, pois bota unha ollada así, bueno, librería, non sei, librería. Pois cando o rapaz le caiga nas mãos o libro, nunha biblioteca, ou cosa así, pois pase unhas catafollas e diga, bueno, pois isto pode ser divertido, hai aquí un fantasma, aquí non sei que, bueno, pode ir desto, non? En principio non ten moito máis interés que iso. Logo hai outro tipo de libros intermedios que xa non son nin os que invento eu, nin os que me encargan así destos encargos en serie, que sería un tipo de libros no que a función de ilustrador é moitísimo máis importante, non? Son esos libros que bueno, onde hai moitas ilustracións, onde podes utilizar score e tal, onde estás a mellor ante excelentes textos, uns textos increíbles, non? Ou incluso que non son nada outros xoves, pero se permiten facer virguerías, non? Eu aí atrás, pois, me enfrentei con un libro que aquilo foi un desastre, non? O texto que supoñía que era do mellor escritor que hai, bueno, os mellores escritores que hai en España, de literatura infantil. E eu lle dixen, non? Que aquilo parecía mentira. Este é un escritor que estaba feito a traballar con ilustrador, non? Que estaba lendo un ilustrador, escritor xunto. Parecía mentira que eso fora o texto dun escritor que está feito a traballar con ilustrador. O caso é que tiña durante 6, 7, 8 dobles páxinas unha escena que non se movía para nada. E tiña que dibuixar 8 veces pois unha escena, a mesma prácticamente, que era un diálogo entre unha nena e uns nenos. Ante eso, pois hai varias posibilidades, que unha delas é un suicidio, non é moi aconsellable, pero hai outra delas que enfrentarse con eso, non? A verdad, señorita, quedei realmente contento do resultado final. Xa vos digo, é un traballo aburrido, pero ás veces quedei contento como fun capaz de en 6 imaxes distintas crear, o sea, en 6 dibuixos diferentes, crear 6 dibuixos realmente diferentes, prácticamente dentro do mesmo plano. E iso, pois iso é a forma de traballar dun ilustrador. Ás veces se levan grandes sorpresas, ás veces hai traballos que se van tirando, que son máis interesantes, dá máis xogo, e outras veces, pois son traballos que parecen moi trascendentales e non sirven para nada. E con isto, máis ou menos, logo pasamos a esa redonda e Bueno, como representante do editorial, teño que dicir, tomo a palabra destes dous grandes, ademais, dos dous grandes ilustradores, que bueno, parecenos que o texto é sempre moi importante nos libros infantiles, pero que a ilustración é moito máis importante. Nós, cando recibimos un original, sobre todo para colectivos moi pequenos, pedimos sempre bastantes ilustracións, todo en cor, porque nos parece que a ilustración é o máis importante. Nos empezamos con 3 coleccións en coedición cunha editora de Cataluña, uns libros excelentes, unhas ilustracións magníficas, pero que intentamos agora, abrimos outra colección que se chama Sotero Branco Infantil e Juvenil, é de potenciar un pouco os autores e ilustradores galegos, iso é a nosa meta. Llegamos a 10 títulos, dentro deles metemos alguna traducción, pero bueno, estamos intentando un pouco eso. Eu prefiro que van en casa meus ilustradores e despois o público quere preguntar algo máis por respecto á editora, pois contesto, non hai problema ningún. Pero creo que son eles os protagonistas. Moi ben, pasamos a palabra a Miguel Anxo Prats. Eu sempre un xeito intelixente de Fabiola de botar valor fora. Bueno, pois eu como autor de cómic que estou aquí hoxe, pois non vos vou contar como traballo porque primeiro nin eu mesmo chego a ter moi sistematizado. O que pasa é que teño unha chuletiña aquí destas miserables que estiven facendo mentras Miguel falaba antes e apuntando así cousas que me parecían interesantes para
desenvolver e tal, e como son o último que vai abrir así a mesa esta, pois entón aproveito xa, que é outro xeito tamén de botar balóns fora, e propoñer algún deses puntos. Un deles que é moi básico e que seguramente a xa non lle gusta porque cae máis dentro do campo da teoría que da praxis, é o que Miguel empezou a falar da diferencia entre ilustración, entre historieta, das evidentes diferencias de linguaxe, de código. E bueno, algo que quedou aí un pouco pois no trasfondo do asunto, cando falou de álbumes, de libros, e que creo que ao final pois entorpece moito sempre a análise en xeral, a dialéctica toda sobre todas estas cuestións de ilustración, de banda deseñada, etc. E que todas elas, é dicir, a ilustración, o cómic, os libros de arte, a narrativa, a poesía, o teatro escrito, comparten un soporte que é o libro. Entón, ao fin e ao cabo, o que facemos todos nós son libros. Entón, claro, como soporte, pois ven sendo o mesmo. Moitas veces caemos tamén en reduccións equivocadas. Entón, por exemplo, unha delas é dicir aquela nefasta campaña que decía onde hai un tebeo haberá un libro. Non ten por qué. E máis, en moitísimas ocasións, pois non se produce ese paso. Simplemente porque onde hai un tebeo, o que haberá o día de mañá seguramente será outro tebeo. Ese outro tebeo poderá ser con outros condicionantes, outro nivel de decodificación, outro nivel cultural, pero non ten por que haber un libro de poesía. Supoño que isto Miguel e Xan estarán de acordo e Fabiola tamén. Entón, esta cuestión de interrelación entre os libros ilustrados, que si a ilustración é importante para, digamos, prender os nenos, si a imaxe e tal, pois leva a moitos equívocos despois por pretender chegar a establecer unha continuidade entre todos eles. Eu creo que son produtos culturais distintos, o cómic, o libro ilustrado, a narrativa ou a poesía, pois teñen tan pouco en común, por exemplo, tamén, pois é un libro de poemas ou a última novela dun escritor. Que o libro comparten o soporte, pero hai cantidad de lectores, de grandes lectores de narrativa, por exemplo, que na súa vida colleron un libro de poesía. E non por eso deixan de ser considerados lectores. Entón, bueno, pois hai tamén viciosos do cómic que non leen outra cosa que cómic e que son tan lectores como lector de teatro, de poesía ou de narrativa. Despois, claro, entramos na cuestión das calidades, das diferentes opcións que ofertan a ese lector, non? Por exemplo, en canto á ilustración, e simplemente por comentar xa co que remato, é curioso o que decía Miguel, non? Que claro, que a imaxe é o que prende moitas veces ao neno. Xa o comentaba tamén desde a súa experiencia como ilustrador, esa sensación de estar servindo de casi exclusivamente de reclama moitas veces, non? Para que o neno folle, decida se a historia lle pode interesar ou non, entón decida se merca ou non merca o libro. Nestes últimos anos saiu en Francia unha colección atípica totalmente, que é unha colección ilustrada, moi cara, pero para adultos, na que se publicaron títulos como Manhattan Transfer, o Viaxe ao fondo da noite de Céline, o Doble,
decir, literatura, incluso géneros clásicos, e ademais por unha editorial pois tan ausente de fruslerías e de desmelenes como pode ser Gallimard, non? Esta colección dirixida a adultos, pois curiosamente, claro, iba dirixida a un público de adultos moi seleccionado, moi seleccionado, económicamente, porque son libros moi caros, e despois porque os artistas que colaboraron facendo as ilustracións moitas veces tiñan unhas linguaxes, digamos, non moi evidentes, non destinadas pois a un público sin un gusto mínimamente formado. E isto contradecía totalmente os presupostos clásicos que se tiñan do libro ilustrado, non? O libro ilustrado, pois eso, como un libro máis ben para xente que non lle gusta ler moito, que se vai fixando nos antiños e todo isto. Bueno, foi un éxito rotundo a colección e penso que é unha das poucas que nestes anos últimos así de crise, de tirarse dos pelos dos editores, pois mantivo un bon nivel e seguiron saindo títulos interesantes. Bueno, conto isto únicamente como contraponto un pouco para tamén ilustrar esas terribles contradiccións nas que se move normalmente, pois eso, o libro ilustrado, o libro infantil, o cómic, toda esa amalgama que tan pouco clarificada de bandas de idade. Antes Miguel decía que el mercaba moitas veces cómics un pouco coa coartada de comprarlos para o fillo, que despois o fillo, pois, cando marcha, el deixa de comprar. Iso é unha constante. Eu tamén compro moitos libros ilustrados para o meu fillo, que o meu fillo ou pasa deles ou ainda non ten un interese claro por eses libros. Co mesmo senso así de coartada. Penso que é unha situación pois moi xeralizada con respecto a todos estes produtos. Hai unha dificultade grande de establecer claramente barreiras de idade, claramente barreiras incluso de formación ou de estrato cultural. Todo elo conleva a que moitas veces pois se fan análises que, bueno, non é nada máis grave que simplemente que non son axeitadas e que o máis que conducen pois é a aumentar a desorientación daqueles que non coñecen deses mundos, que non sendo pois consumidores habituais dese tipo de libros ou de cómic, pois non lles quede moi claro que é o que van a topar cando se achegan a unha librería ou un quiosco para intentar mercar algo. E con isto, pois, bueno, dou por finalizado o meu parlamento e... Non sei se algún de vos quere entender algo máis. Bueno, pois eu pasolle a posibilidade de facer preguntas á conferencia. Mira, eu teria unha pregunta para a editora. Bueno, indudablemente mirando a exposición de arriba, vese claramente que os rapaces das idades máis pequenas prácticamente hai moi pouco para eles e a maior parte do que hai arriba son traduccións. E creo que traducións do catalán a maioría. Entón, eu que pregunto é, que pasa? Que os autores ou as autoras galegas traballan pouco ese campo? Ou se será problema nas editoriais? Ou se é máis económico traducir? Un pouco, eso por un lado. Hombre, en principio máis económico, facendo edición como facemos en 4 linguas nós, sempre será un pouco máis económico. Nós queremos anular o que dicía antes, queremos anular eso, publicar única e exclusivamente traductores galego. Despois, para nenos dos máis cativos é moi difícil de escribir, moi difícil. En unha páxina, que sería un original de unha páxina, contar un conto a un neno non é nada fácil. Pero están surgindo, sí, bastantes originais. Nós agora vamos a sacar 4 que van por esa línea, e que están moi ben. Pero non hai demasiado, non é fácil. Dito por
cómic, xa non o cómic, sino o que entendemos por TV, o que falaba antes Miguel. Home, hai moitos anos que estamos, non sei, na xente do ensino falando isto, que non hai modo de chegar a unha verdadeira normalización, senón xa topa por aí o típico chiste económico que o rapaz merca un domingo porque ten poucos cartos e que se atope en galego. Desto, eu creo que hai moito tempo que estamos a falar. Eu non sei quen comentaba, creo que non hai intentos serios de momento, por lo menos que eu saiba, das editoriais de sacar algo así. Eu vexo que o que ten Xerais, por exemplo, de cómic, ten un grande éxito na escola, pero creo que non ten o mesmo éxito de venta, polo que escoitei falando un día co distribuidor. Supoño que a razón serán económicas, o sea, aos pais pode parecer que é un chiste, e nun chiste non gastan o mellor 900 pesetas. Pero en cambio os rapaces atrailles moitísimo. E eu creo que era fundamental ese tebeo económico, por iso pregunto se sabe se hai algún intento ou se... Bueno, nos oferta de momento tampouco nunca nos ofertaron nada en ese senso, pero bueno, nos o único que sacamos foi cinco en plan de cómic clásicos, Heidi, Tom Sawyer, e non tivemos éxito. Por iso deixamos esa liña. Pero, bueno, tampouco non é só aquí en Galicia, eu teño datos aquí de o cómic en España, e que sí que subiu o cómic. No último ano, na última estadística do 92, subiu. En cambio, en linguas, como a catalán e tal, estamos a par, publicando exactamente o mesmo. Eu con respecto do cómic, ademais, diría unha cousa que a competencia con respecto aos idiomas minoritarios é unha competencia desleal. Desleal non só do español, é dicir, desleal ata o punto de que, por exemplo, eu en Barcelona vin abrallado, vino porque me comentou o libreiro, baixei a miralo realmente, como os rapaces compraban o último tomo, como se chama, unha serie que botaban na galega de dibujos animados japoneses, as bolas do dragón, directamente en xaponés. Por qué? Porque a imaxe non é un idioma universal. Entón, chega un momento que o que ocorre en Galicia, eu penso, hai moitos pais que mercan o Asterix, que mercan o Tintín para os seus fillos, e non se lles ocorre, por exemplo, mercar un galego. Van ao mercar, pois, na edición que les coñeceron ou na que está máis distribuída, porque ten máis presencia en máis librerías, que é a edición en castelán. E despois, porque, en xeral, unha editorial que poda facer distribución estatal, pois ten máis posibilidades económicas para chegar a produtos máis, chamémoslle, sofisticados. É dicir, pode pagarlle autores moito, non sei se chamarlle mellores ou como chamarlle, máis exitosos, entre comiñas, que fagan produtos, bueno, máis atraíntes visualmente, pois, para nenos e para maiores. Entón, todo elo, vamos, configura unhas dificultades, penso que prácticamente insalvables para unha editorial que quera facer unha revista, desde logo, de cómic en galego, e incluso que quera publicar libros, álbumes de cómic en galego. Sí, realmente sobre este tema. Eu diferenciaría dúas cousas. Eu creo que sí, podería ser posible facer unha historieta máis ou menos rentable en esa línea que decías ti, é dicir, barata, económica, non? É dicir, non tipo algo, sino pois como se editaba antes, pois o Pulgarcito, unha cousa así, non? Eu creo que sí. É dicir, o que sucede é que, bueno, é un risco, non podo asegurar a ningún editor que vai a ter éxito e, evidentemente, é sempre un risco, non? Pero a clave estaría en nun esquema que ten unha dificultade indudable, pero que eu creo que se acerta co término adecuado, funcionaría, que é aproveitar a rede escolar, moitos mestres estarían dispostos a traballar con el, pero ao mesmo tempo darle un carácter non escolar. É dicir, esta é a dificultade. Pero isto está sucedendo cos libros xa.
É dicir, evidentemente, o boom do libro infantil non só en España, non só en Galicia, sino en todo o Estado español ou en Portugal, é o boom dos mestres, os profesores, que están prestando atención aos libros que están sendo editados e que os recomendan para a lectura na aula. Isto é claro, e esa dependencia, evidentemente non se trata necesariamente de libros didácticos, eu creo que non se trata en absoluto, non se está tratando en absoluto na inmensa maioría de libros didácticos. Se trata de libros ben escritos, libros imaginativos, libros que gustan aos rapaces, que son utilizados por profesores como libros de lectura máis idóneos por o simple feito de que non necesitan impoñerlos coactivamente aos alumnos como hai que impoñer os clásicos, se queres que os clásicos señan lidos cos rapaces máis pequenos. Isto por un lado. Por outro lado, o problema do álbum. O álbum sí que me parece que xa máis problemático. Por exemplo, isto que dixetes ti me parece moi representativo. Que pasa con uns cómics, como poden ser os de Xerais, que funcionan moi ben cos rapaces os reclaman na biblioteca, pero que non se venden? A solución é moi simple e, bueno, eu estou convencido que o editor o sabe, que son caros. Entón, o rapaz non pode comprarlos. O rapaz, claro, que lles guste, quere lelos, pero non ten cartas para comprarlos, porque hoxe en día un rapaz non ten canto costa un cómic deses, 1.500 pesetas ou por aí. Non ten 1.500 pesetas para gastar en un cómic que se consume relativamente rápido. Se un rapaz vai mercar un cómic, pois é xa un rapaz coleccionista, que colecciona Asterix, que colecciona Tintín, e que normalmente xa é un rapaz bastante maior. É dicir, o rapaz que a partir de 14 anos, ou incluso antes de 12 anos, de 10 anos, empeza a ler determinados álbuns de cómic xa un pouco máis complexos narrativamente, non ten eses cartos para comprarlo. Entonces, cuidado que eso está sucedendo tamén con libros ilustrados para edades baixas. Cando a biblioteca merca unha serie de libros e esos libros circulan por toda a aula, que evidentemente pois ese libro non se vende, non? Entonces, a mí me consta que hai libros que son verdadeiros bestsellers desde o punto de vista da lectura nas aulas, que non se reflexan como bestsellers desde o punto de vista das ventas. Por qué? Porque son moi solicitados por rapaces dentro das bibliotecas escolares, pero non son rapaces que non son compradores. Cando empezan a ser compradores os rapaces? Evidentemente, poden ser compradores rapaces a partir de 8, 9, 10 anos, cando o pai está disposto a comprarlle X libros ao longo do ano. Normalmente 2 ou 3. Que lle solicitan na escola? É raro, non? Pensar que un mestre a un rapaz de 6, 7 anos lle pide un libro que lle di, non, dille a teu pai que ten un mercado. Normalmente esos son libros, contos pequenos, que os leen na biblioteca. Esos, ao final, e iso pasa co álbum. Para mí ese é o problema, e evidentemente, desa maneira sí que non é rentable para... Non sei se análisis un pouco superficial, pero para mí é máis serio do que parece o problema. Pero eu quería tamén, sobre o tema das revistas do cómic para nenos, bueno, eu o primeiro que creo é que en Galicia nunca se fará unha revista de cómic para nenos, nunca. Salvo que haxe unha cartas moi gordas, non o creo por unha razón moi sincera. E é que levo 10 anos oindo ese tema e non o vexo por ningún lado. Poden aparecer vagalumes, cousas destas, pero unha revista en serio, con continuidade, é prácticamente imposible que apareza porque manter unha revista é caro, é complicado, aparte que require unha infraestructura moi forte para que unha revista salga radiante. Outra cuestión que hai é que en España, por exemplo, as revistas de cómics, hai un determinado tipo de revistas que funcionan moi ben en Francia, pero en España non funcionan. Se intentaron lanzar en varias ocasións por parte de varias editoriais, non? Concretamente, hai unha editorial francesa que se chama Milán, que é unha editorial de Toulouse. Milán fixo unha delegación en Barcelona, entón tiña unha serie de publicacións que eran un auténtico éxito en Francia, unhas publicacións preciosas, era Tupí, Wapiti, eran de animais, de cómics, eran maravillosas, pero moi boas. Eu traballei con elas, non era porque fora moi bo, pero vamos, traballaba con elas. Curiosamente se foi toda a feria de párrafos, porque resulta que non se vendía nada en España, absolutamente nada. Incluso hoxe en día parece que si queredes hasta parece que si logo hasta están así encuadernados de saldo, non? Merece a pena.
Zipizape. Por que Zipizape mostrado en Filimón? Porque Ediciones B non pode coller e lanzar hoxe en día un novo personaxe. É absolutamente imposible. Por varias razóns. En primeiro lugar, non ten o potencial de infraestructura necesario para poder sacar adiante unha revista desas características, con continuidade e con material novo. Hai que pensar que é bastante arriscado o material novo, ten que estar entrando constantemente, non se pode manter. Se ten unha periodicidade quincenal, me parece, as revistas estas, é moitísimo máis cómodo recurrir ao material vello, que xa teñen ali montado, e o único que fan é montalo prácticamente. E ao mellor teñen alguna cousa nova, rarísima, que meten polo medio. Logo, Zipizape xa funcionan de por sí, porque sí, están ben, teñen un nome moi bonito. Eu penso que Escobar foi un gran vanguardista, non equivocouse por completo, non? É un concepto universal, e que a costa de moitísimo ver, ao final familiarizouse pois cos pais, cos niños, cos nenos e con todo o mundo. Igual le pasa a Mortadelo de Filemón. Por que non está nas semanas Gilda e cousas destas? Pois porque Vázquez rompeu por completo relacións con Ediciones B. Porque Vázquez é un personaxe que parece que ti coñeces, pero é un personaxe único, que non ten parangón no mundo. Entón, iso é o que hai. Digamos unha cousa, non se vai sacar unha nova revista, ni nada se parece en España, para nenos, eu cada vez vexo que o tema se vai manter así, como está hasta hoxe. Non lle vexo maior futuro sobre o tema das publicacións. E iso teño comentado alguna vez con Miguel Anxo Prado, cando en mesas e tal. Eu decía que eu penso que Miguel Anxo Prado, claro, digo que decimos todos, que é absurdo que lle digan os rapaces, non? Tal, o cómic está ben para que logo leas lectura de maiores, cando seas maior leas libros. O sea, como se fora unha especie de iniciación para logo ler libros. Pero eu digo unha cousa, é que os rapaces tiñen que ter algún tipo de cómic adaptado a súa idade que desgraciadamente non existe prácticamente no mercado. Non, eso desde logo. É que, ademais, collendo xa por o último que dixeche, eu aquí estou un pouco descolocado, porque nunca fixen cómic para nenos. Considérome un autor de cómic para adultos. Entón, eu o que boto en falta a existencia dun cómic para nenos, precisamente porque creo na continuidade dentro desa liña. Porque os nenos que hoxe estean lendo cómic para nenos, pois o día de mañá poderán ser lectores meus. En esa continuidade sí que creo. Eu estou de acordo con Xan en que, vamos, as dificultades son moitas. Pero que a venda, por exemplo, é do que decías ti, do Son-Goku, de cousas destas. Ese material sí que se está vendendo moitísimo. Superhéroes, Son-Gokus, cousas duras, tibis destas, sí. E por que se vende eso? Porque é unha videría. É un material moísimo. É que o problema é que non nos conta que está ben. Hai violencia, sangre, sexo, o sea, que non se pode pedir a vida. Pero véndese tamén, pois, bueno, por o de sempre, é dicir, o noso chivo expiatorio, pero por a sacrosanta televisión. E claro, a publicidade é gratuita. Aí está. Claro. Sempre acabamos topando coa televisión, que é como a iglesia antes, non? Hai que dicir, non pensades que o rol social que desempeñaban os tebeos na época dos anos 50, 60, 70, bueno, 50, 60, 70, está levando a cabo os dibuixos animados. Que por eso, ahora o tebeo semanal non ten prácticamente razón de ser. É que mellor, como estamos equivocados, somos nós, que tamén hai que pensalo. É que mellor nós somos os papillos e queremos que os rapaces lean libros ilustrados, cando somos unos absolutos, unha pandilla de quixotes, vamos, absolutamente decimonónicos, perdidos no tempo, é o que se leva hoxe en día, é o rollo guai de ordenador, e imaxe interesante. E ao mellor nós estamos aquí totalmente barrenando, se unha revista. Bueno, increíble que estemos a estas alturas todavía pensando que podemos ver unha revista de cómic en Galicia. É que non sei se me o que significa eso, eh? O sea, 1993, creo, todavía pensando en facer unha revista de cómic en Galicia. O sea, calquera capital californiana que non se escoitara, as carcajadas podían durar hasta dentro de 1000 anos, non? O sea, cando a xente xa están por outros lados buscando mil e unha fórmulas de expresión, de cando mellor hai linguaxes por aí adiante que están todavía empezando a florecer e que van ser a nova linguaxe do futuro, e nós todavía pensando en unha revista de cómics en Galicia. Fanzines, o sea. Eu vou facer de decimonónico a tope.
través da cultura escrita me parecen complementarias, non deben estar en guerra. Tamén dicen que, sin embargo, estaban en guerra. É unha guerra que eu creo que hai que asumir con todas o rigor na análise. Entonces, obviamente, a postura, podemos chamar de progresista de Xan, eu non a comparto, eu aí son absolutamente racional. Non o digo para que me aplaudades como esos debates que salen na televisión que a mí me reventan terriblemente, non? O digo porque o que eu penso, cada quen logo podemos expresar a nosa opinión e debatilo, non? Que é como hai que facelo, non? Argumentar. E vou argumentar brevemente, se é posible. É dicir, a mí parece que a cultura literaria, a cultura da palabra escrita, ten un valor enorme que, si se perde por outras formas de expresión e de comunicación, esa pérdida sería trascendente para a nosa cultura. Bueno, hai moitos análisis ao respecto, eu vou simplificar dicindo que a linguaxe escrita permite unha forma de reflexión, unha forma de transmisión dos coñecimentos a través dos conceptos que, obviamente, a imaxe non, como tal vehículo, non permite nin da mesma maneira nin permite en absoluto. É dicir, a comunicación da imaxe precisamente ten unhas características absolutamente diferentes. Entonces, o problema, hoxe en día máis grave, está en relación ca televisión. E non solamente xa por o problema de que a comunicación a través da imaxe ten unhas características que nega outras posibilidades de comunicación que solamente os encontraríamos no texto escrito, senón, ademais, porque neste momento a televisión, a mensaxe dominante é a mensaxe publicitaria. É dicir, sexamos claros, e observamos cando se impón, cando se introduce na televisión en España as televisións privadas. Quen manda na televisión é a publicidade, son os comerciais. A mensaxe dominante pola televisión é compra, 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 compra. Entre eso e eso, de vez en cando nos poñen telediarios, outros anuncios, bota, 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 e nos poñen culebrones, películas e partidos de fútbol, que é o que vende. É dicir, todos os programas de maior densidade de reflexión, de valores culturales máis complexos, prácticamente desaparecemos e se está producindo o paradoxo, máis paradoxo ao que se podía chegar, ainda que moitos xa o tiñan anunciado, e é que a proliferación, tampouco tanta, bueno, simplemente a aparición das televisións privadas, en vez de diversificar as mensaxes da televisión, as uniformiza. Había moita máis pluralidade de mensaxes cando había unha sola televisión pública que cando hai moitas privadas. Por qué? Porque en realidad o don é un solo, os anunciantes. E entonces, en este momento, os anunciantes queren solamente os programas que poden conseguir unha maioría. Ahora ben, como podes facer un produto que seña absolutamente mayoritario? Pois un produto que uniformiza, que vai aos valores estándar, que nin molesta a uns, nin inquieta a outros, e que complaza a todos mínimamente, ou que degrada, porque claro, se entramos xa no reality show e todas esas merdas, degrada. Entón, bueno, é dicir, eso xa non é a liberdade. E atención, con isto non quero decir que mañá pois a comunicación se faga a traveso simplemente de teletextos, de ordenadores. Eso é un problema, parece secundario. É dicir, que desapareza o soporte libro, aí sí que estaría de acordo. É unha melancolía privada miña, non? Que eu sempre quererei o libro e quererei ter un obxecto para tocalo. Pero, evidentemente, se os nenos do futuro leen a Alicia no País das Maravillas a través da pantalla do ordenador, me da igual. Es que, perdona un segundo, que me lo expliquei mal, é que eu cando digo eso, cando decía outro, digo que me parece grave que todavía en Galicia esteñamos falando de facer a primeira revista de cómic en galego, é que teóricamente para min debía de estar isto, a produción literaria como
lóxico, empezar desde abaixo de todo. E o que me fastidia de todo é que me toque a mí. Eu preferiría, a ver se me entendes, que xa estuvera feito un montón de cousas, como se me toca a mí o lume, o sea, non, oye, prefiero que pagan os meus avós. Eu disfrutar un pouco do carrocinho, non? O sea, evidentemente, está todo tan por facer, tan por facer, que a mí pásame ás veces, eu, por exemplo, non sei, que a veces escribo menos en galego, non decir que non gustaba nada prácticamente, é publico menos en Galicia. Por qué? Ti és optimista, non? Totalmente optimista que a miña realidade. A miña realidade que supón, sencillamente, coller e dicir, bueno, pois aquí en Galicia hai uns límites e son moi difíciles de sobrevivir con estes límites que hai. E se non se busca fora un pouco os gramazos, que iso é a realidade dos galegos, ademais, ao longo de todos os séculos de atrás, se non se busca fora... É tradición. A tradición. É outra cousa. A televisión. É que desespera. A mí unha cousa que tamén, bueno, eu penso que tampouco hai que enfrentar a televisión e poñela como mala a película, A televisión ten as dos cousas, O sea, hai cousas boas, ten cousas malas, e incluso... É malísimo. A televisión parte dunha cousa, é aburrida. É aburridísima. E podo demostrarlo. Vamos a ver, algún de vos cambia unha cena agradable con amigos por ver El precio justo? Eu penso que non. Bueno, algún de vos cambia... No, bueno, cando digo... Está xogando... No, perdón. Unha cena agradable con amigos por ver... como se chama? Máquina de la verdad con Antonio Delate. No. Algún de vos cambia unha boa relación, unha boa persona, e tal, por ver a Antonio Delate. No. Estás xogando con cartas marcadas. Claro que xogo con cartas Porque marcadas. estás dirixindo a un público que ven a unha mesa redonda. Bueno, estás de broma, este público veo perfectamente o da Antonio Delate, o sí ou non. É unha minoría... Algún. Non, pero por exemplo... Isto é como un vicio. Cando o político se dirixe aos que xa son partidarios. Non, pero... Vai arrancar os aplausos. Pero o que está clarísimo é que, oye... Hai moita xente que non vai cear cos amigos. O 90% da xente non vai cear cos amigos para ter despois un rato de moral de sábado. A grande parte da xente, primeiro, sinto caer un pouco no tópico e se cadra sonar así tamén un pouco decimonónico, pero non ten oportunidade nin tempo de facer ceas con amigos para charlar despois sobre temas de cultura ou de actualidade sociolóxica ou de política. A grande parte da xente precisamente consume televisión porque nesta sociedade é a única válvula posible que se lle deixa ao currito, que é o 80 ou 90% dos compañentes da nosa sociedade. O señor que ten un horario fixo marcado de 8 da mañá a 7 da tarde, que ven reventado, que se atopa na casa, se sigue atopando a muller, que se ten a sorte de traballar fora e da por riba ten que seguir traballando na casa, que está doblemente reventada, e cos fillos que veñen máis que quentes do colexio, porque o único que estiveron facendo foi sobrevivir durante as horas de xornada escolar. Entón, cando ti xuntas a eses tres personaxes no reducidísimo espacio dun piso normal dunha das nosas cidades, cal é o resultado? Que nos deixen a televisión, porque non nos vamos poñer a falar nin de arte, nin de política, nin de nada, nin de cear cos amigos, nin nada. Por eso decía que xogabas con cartas marcadas. Seguramente a xente que está aquí sí que cea cos amigos, e sí que fala de cousas, pero a grande parte deses que consumen televisión, que consumen sonbocos, que consumen culebros, esos non teñen posibilidade de charlas, nin de galerías de arte, nin de nada. Demostramos que sencillamente a televisión se ve sencillamente porque non tes outra cousa mellor que facer. Que é o que pretendía demostrar desde o principio. Pero quizá a gravidade da cousa é que a televisión en este momento é un convidado do noso entorno que xa non o convida, é dicir, está aí presente. É dicir, a mí é unha cosa que me chama a atención. Tantos bares aos que vas, e isto só acontece en España, por certo, e a televisión está sempre prendida. E ninguén a mira, pero está sempre prendida.
E en cantas casas non pasa o mismo. A televisión está prendida, ti estás ali, estás comendo, estás falando e tal, pero a televisión está prendida, de cando me dicen, ui, isto me interesa, para. Flash, e logo sí. É dicir, entón, o gran problema é que eso é o que decía Mark Buchan, unha masaxe. E claro, é dicir, nós que de alguna forma medramos de outra forma, nós somos a última generación, a última generación que medrou sin o televisor como convidado permanente no salón de estar, os que temos 40 anos agora, os últimos. De aquí para atrás, todo o mundo medrou co televisor como comunicante perpetuo e permanente, non? Eso que vai suceder? Non o sei. Non sei se hai alguén que quera facer unha pregunta. Eu quería preguntar a señora da editorial se non terá algo de culpa tamén os editoriais neste... Porque o ano pasado iban buscando libros C, os que te dices, por as librerías, e non atopei ningún, hasta que viñan, xeronme que virían Nadal para facer regalos, algúns, pero que non atopei ningún. Que libro me dice? Os cómics. Con moita ilustración e pouco texto. Que non publicades tampouco libros, o sea, de dibuixo soamente ou con moi pouco texto, que publicades moi poucos. É que non teñen éxito, non? Hai Libros moitos literarios casos que non sí que teñen tenían éxito. éxito se os publicares. Nós publicamos 6, unha colección. Pois Os non tres están primeiros son divulgados, ilustrados. non se fai unha Pode que divulgación sí. axeitada deles. Non, pero non só foi aquí en Galicia, que tamén era coedición, non tuveron éxito en ninguna das comunidades. Eu coñezo a moitos compañeros miñas que estábamos todas no centro interesadas en mercados e dixeronnos que virían, non sei se para Reis ou algo así, que se mercarían algún para se alguén os quería regalar, pero mentres que non había ningún. Nos tiñamos 7, digo, tiñamos 6, estes primeiros só ilustración, os 3 segundos que se editaron, só tiña unha línea de texto moi pequeniña con referencia, eran referencias a liña, os colores, cada unha distinta cousa, e non tuveron éxito ningún. Vender os direitos para Xapón, creo que ali estaba polo final, porque creo que se vendía moitísimo, aquí non tuveron éxito. Por eso sempre se pensa en sí, un libro moi ilustrado, pero con pouco texto, pero sempre en plan conto, vamos, en plan xa conto de verdade. Non só sin texto, nin cunha liña, son. Si que non sei, a mí era equivocada a ilustración, tampouco Hoxe decía en día, moito. me parece ben que todas as profesoras de infantil estamos concienciadas de que os libros tipo C son esenciais, son un material de uso importante e casi imprescindible. Non hai moito que estudiar, bueno, non o sei. Quizás que por a falta de saber, a mellor ahora sí, tamén é un proceso aquí, un proceso que pouco a pouco o mercado vai pedindo cousas, pero posiblemente que sí que se fan cousas. Sí, unha pregunta. A que atribuídes, por exemplo, que nós que esteamos consumindo traducións de escritores do resto do Estado e, en cambio, parece, dá a sensación de que, en cambio, os ilustradores están como nun feudo? Porque os ilustradores do resto do Estado aquí non entran para ilustrar os sectores galegos. O que? Que os ilustradores de fora aquí parece que non entran, pero, en cambio, sí consumimos traducións de obras en castelán. Hombre. Co caldo fuches topar, a ver. Eu sei, en outra ocasión, sí, un determinado editores galego falando con unha determinada escritora, digo ilustradora, perdón, bueno, ilustradora e escritora, que lle decía esa determinada ilustradora, ella que se presenta este ano ao Premio Andersen en Bolonia, Carme Soler, e vin un determinado escritor, editor galego, perdonándolle a vida a Carme Soler. O sea, non che digo todo. A ver se me entendes, o que se edita... En poucas palabras, o que se pode, a edición en Galicia é tan baixa, tan pouco trascendente, é tan pouco importante para un ilustrador de fora de Galicia que non ni siquiera interesa. Non sabía que iba a ir por aí, pero
experiencia, non? Con un dos libros que eu fixen, Sí. pedín que ilustrara Asun, e Asun me chamou por teléfono, Asun Pastora, me chamou por teléfono para dicir, mira, xo fago, porque é o meu amigo, pero senón non o facía, porque con ese editor, francamente, non quero volver a falar da miña vida, é dicir, eso, perdonando a vida, non? Bueno, foi un caso, eu creo que tamén é eso, é un caso de que os editores en aquel momento, eu creo que agora xa non é o caso, si saberás mellor, os editores en aquel momento empezaban a traballar este sector e evidentemente eu creo que estaban pagando menos aos ilustradores en Galicia do que se pagaba no resto do Estado. Eu non sei hasta que punto caso sigue sendo igual. Pero hoxe en día, máis ou menos, as cifras son parecidas. Non Por eso, me parece que agora o caso... Incluso, a mí pareceme casi heroico por parte de determinados editores galegos, coa cantidade que fan, e coa cantidade tan baixa que fan, casi parece heroico que paguen as cifras que pagan os ilustradores, non? Pero hai que recoñecer que, bueno, é menos que o que se paga no resto do Estado, pero evidentemente é relativamente ben pagado. O problema que ten é que moitas veces pasa eso, non? Que bueno, é menos, é que tampouco... É que, por exemplo, a literatura galega fora do noso ámbito, os ilustradores galegos, as editoriais galegas, son moi desconhecidas fora de Galicia. Por exemplo, un ilustrador madrileño, pois, penso que non se lle ocurre presentar a súa posibilidade de facelo con Xerais, con Galaxia, non? O mellor non sabe nin que existe. Como tampouco se me ocurre a mí con Marca Nova, por exemplo. Eu creo que ademais aquí hai outro problema, bueno, que é o mesmo, que é a cuestión de o que se chama o pago, o diñeiro pola creación, e despois o que son dereitos derivados, non? Dereitos de autor. Entón, no pago pola creación é onde o editor galego, como todo editor que teña un mercado reducido, pois eso, a 3.000 exemplares no mellor dos casos, levas de perder, non pode competir coas cifras que pode enfrontar pois un editorial, por exemplo, estatal. Pero é que eu creo que eso se solucionaría se os produtos que se fixeran foran con calidade abondo, como para chegar a Bolonia ou a Frankfurt e vender ese libro en varios países, do mesmo xeito que aquí se compran libros de autores estranxeiros. Entón, se a editorial sabe ou sospeita que eso vai poder vendelo ben nas feiras internacionais e que, por tanto, eso vai devengar dereitos de autor, seguramente podería chegar a arranxos pois moito máis ventaxosos cos autores, é dicir, tanto co escritor como co ilustrador. O que pasa é que, e Miguel supoño que eso o saberá, eu podo dicir, estamos movéndonos as máis das veces case rozando o campo da pura voluntariedade. É dicir, o escritor moitas veces está escribindo non só para nenos, en xeral, porque lle gusta escribir e porque ten a sorte, nos máis dos casos, de ter outro traballo que é o que lle dá realmente para os garbanzos. Entón, como ten a paixón de escribir, escribe, pero non porque realmente teña unhas posibilidades de proxección moi alá. Eu creo que non sei se culpa das editoriais, non sei se culpa do nivel que dan os propios autores nos seus traballos, pero creo que iso é xa un camiño de dirección única e irreversible, non? E nestes momentos a única posibilidade de supervivencia de minorías culturais é un pouco que decía Miguel, vender a súa peculiaridade precisamente como bagaxe a un mercado universal. Entón, claro, se resulta que a obra de escritores ou de ilustradores galegos ten que ser consumida endogámicamente, única e exclusivamente por lectores galegos, o futuro é máis que negro, máis que empobrecedor, non? Eu creo que, como non se consiga por parte das editoriais, que neste caso como productores do asunto serían os que deberían ter a necesidade máis acuciante, non se consiga vender os produtos nos mercados internacionais do libro, pois
vanse estar dando estas situacións que comentamos de continuo. Pero é moi importante vender fora os libros de aquí, porque tamén é moi importante non consumir de fora, o sea, consumir o do propio aquí para despois vender, pero en principio, hasta ahora, todas as editoriais estuvemos casi consumindo de fora, pouco de aquí. Despois, claro, chegas, e non precisamente vamos con unha minoría, porque vamos, nos está no mesmo en Bolone, cando decíamos as tiras que tiñamos en infantis, a verdad que se asustaba os nosos propios libros en galego, non das expedicións. Se asustaban pa pouca xente que pa parlar. Claro, hasta que se tiradas influye moitísimo, que decía Miguel, non debe escolar, senón se vendería, eso desde logo. Pero é que Sí, claro, ademais, é que consumido aquí, consumido a vos. Teño unha conclusión. Primeiro, eu penso que para consumir hai que normalizar. O primeiro. E un círculo vicioso. O cómic, os libros, se non se fan, tampouco se consume. Entón, onde está un círculo vicioso? Repito, para consumir hai que normalizar. Pero a normalización lévase a cabo con os materiais. E eses materiais son as edicións, pois en libros, en cómics ou como sexa. Despois, falouse de que se os pais non gastan. Vamos a ver, eu creo que na mente de todo o mundo está o éxito da literatura infantil en galego, porque a nivel de escolas se demandou e entón consúmese. Entón eu non entendo por que non se consume igualmente cómic. Por qué? Porque non se fai. Porque eu, no contexto educativo, teño claro que aos nenos gustalles o cómic e consumen o cómic da fora. E non poden consumir o cómic galego porque non o hai. Entón eu pregunto, non sei, editorial, pois teñen o mellor a mesma iniciativa ou a mesma sensibilidade de normalización como teñen nunha Cataluña. É dicir, que se están entroncadas ou un pouco comprometidas, ou un pouco, non sei como decir, altruistas con ese efeito de normalización. Claro, mellor culturalistas porque priva sobre todo, naturalmente, a cuestión económica. E parte é realista que así sexa, non van a traballar por obra, así porque sí, non? Pero, non sei, eu creo que o compromiso está en todo o mundo. E repito, non se consume se non se normaliza. Eu penso que desde logo tense que empezar a consumir desde aquí, para despois ter imaxe fora. Por suposto, se desde aquí, porque hai, non sei, eu entendi mal, que tachou un pouco de acotación, de reducción, ou algo así. No, é que eu pareceme que se desde aquí non se consume non pode ter proxección fora, para o meu modo de ver. Eu comentei antes que en plan de cómic, aquí, nos, por exemplo, nos editorial, o que publicamos foi en plan un álbum, tampouco foi cómic de 100 pesetas. Non tuvemos nunca oferta, de feito, o precio de custe non creo que fose problema, cando por hoxe está a Consellería dando subvencións para o cómic. O sea, para poder unha axuda. Pero, mira, eu unha cosa, non sei, este ano, por exemplo, incrementáronse considerablemente os presupostos para a normalización lingüística. A todos nos consta que, por exemplo, periódicos como La Voz de Galicia, que ten unha publicación galego mínima, ridícula, está recibindo subvencións, non entendo como dende política lingüística, con esos miles de millóns, non invierte, por exemplo, en potenciar pois o traballo, pois eso, de ilustradores ou de escritores, e sacar publicacións, pois mesmamente para as escolas, que logo iso terá proxección de cara a sociedade tamén. Eu non lo entendo. Sí que invirte, Pero onde está? Sí, é un problema. Porque eu non vexo cando non vexo patente, quítalo. Sí, invirte, se repartiron polas escolas, non sei se se repartiu ben ou mal, pero sí que Eu vou invirtiu. tirar unha pedriña contra o tellado. Efectivamente, que invirte, están dando subvencións a colexios e tal. Non, nas campañas de iniciación a la lectura. Pero, aparte diso, pero logo penso que
eu escoito con frecuencia que non, libro en galego que non, porque os nenos non rechazan, os nenos non len en galego. Non sei se me expliquei. É unha parte que tamén temos que ter en conta dentro de os profesionais. Temos aquí unha... Tú consideras que non len en galego? Eu considero que len si lo sabemos, o sea, en primeiro lugar, só escollen, por exemplo, os contos. É que tú a lectura pola en función dunha actitud personal cara, digamos así. No. Eu digo que o profesor ten un papel importante. Entón é unha actitude individual, positiva, hacia, non? Sí. Consideras iso, que é fundamental. Que é fundamental desde a escola. Por exemplo, unha parte, non é a única. Eu quero dicir que chega material aos colexios non son, o sea, pareceme que a miña visión é que hai un reducido número de profesores que utilizan. Estou falando do galego. Había ali outra palabra pedida. Sí, para non volver sempre co problema da lingua, de que se non se lee, non se fala, está discriminado, somos menos historias. Eu penso que a pesar de que o que fala galego liga menos, os cativos, o que non fala é unha realidade. Penso que se hai calidade se ve. Sí, temos un estudo. Asteixo Reis, por exemplo, que tivo moito éxito, porque teñen uns meses, supoño, flipantes comparados con España, para que non as consigas. Pero teñen un guión, ao meu modo de ver, e unhas ilustracións que aquí fallan, por lo menos dirixidos a un público determinado, consumidor. Non partidos só a nenos, senón tamén a adultos. Perdona, falla, con quen comparas Asterix e Obelix? Con que cómic galego comparas? Refírome, por exemplo, o feito de que Asterix e Obelix, ao meu modo de ver, non sei en Francia, pero por lo menos en certas zonas de Francia pode ter o entronque co pasado, moi ben recreado, con un pasado cultural que probablemente moitos consumidores galegos aprecian, como detrás disso, non? E penso que esa liña de Asterix e Obelix, sin descartar outras, non? Penso eu que podría haber, é unha liña que está, polos meus coñecementos sobre o tema, pouco explotada aquí. O mellor porque é un problema económico, de material, ao mellor, pero o caso é que os nenos consumen Asterix e Obelix e que en castelán, dais igual, porque é calidade. Asterix e Obelix, Lucky Luke, Tintín, é dicir, as grandes personaxes da creación na historieta preadolescente e juvenil, obviamente, pero que iso estás a falar como se de repente me falas de que os lectores están consumindo a Roald Dahl, a Christine Norlinger, son os grandes creadores. Aquí son os grandes creadores máis divulgados. E son os máis divulgados porque son os grandes creadores. Hai outros casos en que podría ter unha dúbida, é dicir, o gran éxito da literatura infantil en lingua española é Fray Perico e su Borrico, non me parece unha gran obra literaria, non? Pero que en ese caso estamos falando de grandes obras desde o punto de vista de divulgación comercial que son, ademais, baixo o meu punto de vista, grandes obras de creación estética, tanto no guión, como decías ti antes, como nos recursos gráficos usados. É dicir, estamos falando dos grandes. Bueno, é dicir, o que pasa é que o que non vexo é o punto de referencia que ti buscas. Por que non hai punto de referencia? É dicir, é que non hai creación, é dicir, non hubo a posibilidade para ningún guionista nin ilustrador galego de esnafrarse intentando parecerse a eles. Non hubo. É dicir, se falamos, por exemplo, de Mafalda, antes puse un exemplo, Xaquín Marín con Gasparín. Se pode discutir se está ao mesmo nivel. Eu creo que quizá, evidentemente, me parece que non ten a calidade en moitos casos de Mafalda ou de Charlie Brown, que sería a comparación, non? Pero me parece un nivel con unha calidade media bastante aceptable, non? É o único caso en que podemos facer esa comparación. É dicir, Mafalda e Charlie Brown por un lado e Gaspariño aquí en Galicia. Realmente, se vas a Italia, se vas a outros países, houve tamén casos de tiras cómicas semellantes e que tampouco adquiriron a gran divulgación internacional que adquiriron Mafalda e Charlie Brown, porque Mafalda e Charlie Brown, digamos que son o mellor do mellor en ese nivel de traballo e en esa concepción, non? Quizá porque hai máis localismo, non? É moi difícil asustar entre xogar cos elementos locais e ao mesmo tempo conseguir a dimensión universal. E quizás aquí
Marín nesa tira non o conseguiu totalmente, pero é un nivel de calidade, hai un nivel de dignidade que se pode efectuar a comparación e que realmente tuvo o seu nivel de divulgación. Pero fora deso, onde está o caso? Ahora ben, eu te diría unha cousa, en Cataluña, que é o referente sempre o caso de normalización lingüística máis potente no noso estado, de recuperación dunha lingua con orgullo por parte dos falantes da súa propia lingua, etc., tampouco hai cómic. Non hai cómic catalán. O único revista de historietas que hai en Cataluña chamase Cabal Forte, e Cabal Forte é unha revista casi parroquial que fai un grupo cristiano de base moi combativo, moi militante, en que os dibuixantes que están traballando aí traballan prácticamente pois eso, porque son amigos dos que levan a revista e un pouco de favor, pero é unha revista que comercialmente non ten tampouco a potencia de competir dentro do mercado. É dicir, os cataláns, a pesar de todas as súas axudas para a lingua, a pesar de todo o apoio institucional que teñen, non son quen de facer un cómic potente tampouco. E antes veíamos o caso de como tamén o cómic, a historieta, a nivel do Estado español está neste momento como freada, como en un impasse. Cando, por exemplo, en Francia, decía Xan, resulta que hai revistas potentes, non? Spirou, antes contaba outro exemplo, Spirou é outro caso que tamén intentou entrar con unha revista en España. Non o conseguiu. Que pasa? Porque os nenos e os adolescentes, para mí non me parece que seña o caso que di Xan, que ao mellor, ou que se falaba antes, de que ao mellor o papel o xoga a televisión, algo deso pode haber, pero por que non lle pasa aos nenos franceses? E os nenos franceses siguen consumindo historieta, e os italianos, que si teñen historietas. Moito máis bella, de moito máis bella. Pode ser É o unha caso. tradición moi bella. Pode ser unha tradición que xa estaba formada, e claro, e aquí é que temos que facelo cando temos un enemigo forte e sin a tradición detrás. Podía ser explicación, podía ser explicación. Eu a tradición poñeríalle nome moito máis concreto, que é pais. Os pais franceses compraron, leron e siguen comprando e lendo cómic. A mí unha das cousas, por favor, enténdase entre comillas, porque en xeral a autopropaganda sempre me resulta repulsiva, pero unha das cousas que me chamou a atención grandemente foi esa sensación de profeta fora, cando recibín unha carta do entón ministro de Cultura, Llablan, felicitándome por un dos premios, e porque, bueno, que era lector asiduo dos meus libros e tal, tumba. E cando non recibín xamais nin a máis mínima comunicación por parte do Ministerio de Cultura Español, por exemplo, non? Sí que recibín da Consellería de Cultura Galega, hai que dicir. Pero, quere dicir, claro, cando un ministro de Cultura non ten empacho ningún en decir que le cómic, que admiro un determinado señor que fai historieta e tal, claro, eso nin tradición nin nada. Quere dicir que os fillos dese señor van estar precisamente en esa situación normalizada da que falábamos. Eso é respecto ao cómic, respecto á música, respecto ao teatro, respecto a todo. Si ti, de pequeno, acostumaste a ver eso na casa dun xeito máis ou menos presente, te xa unha actitude moito máis aberta e moito máis predisposta. A marxe xa de que existe unha tradición de autores, de un mercado xa imposto, pero eu penso que é fundamental. Aquí estamos falando, a miña familia estou absolutamente rodeado de docentes e, por tanto, é un mundo que vivo unha proximidade máis ao lado desexable. E, bueno, é unha das cousas que sempre me acende moitísimo o sangue, é ver como esa capacidade que en xeral ten o mestre ou o profesor para botarse sobre as costas e admitir esa carga que lle deixa a sociedade, que resulta que lle pon os fillos ali metidos nun currucho e lle di que ten que ensinarlles, é dicir, coñecementos e conceptos, que educalos, que facer de policía, de xuiz, de formador, e que os que teñen que fomentar
contra a lectura, home, si, os mestres desde logo. Pero de que sirve que o mestre lle diga que ten que ler Mafalda ou Gaspariño si despois ese neno mercará o Mafalda ou Gaspariño e fará o traballo que teña que facer para a clase, pero despois cando chega a casa, como o papá vai estar vendo o fútbol e non ten ganas de liarse a falar de Mafalda nin de Gaspariño co neno, e mamá pobre está facendo a comida do día seguinte, ese neno non vai volver a mercar un libro por propia iniciativa. Eu, desde logo, en ese sentido, vamos, son fervente, non é admirador, porque é máis unha actitude como de conmiseración, non? De ver un colectivo que se está esforzando, ponendo os seus mellores, a súa mellor vontade nunha tarea que eu penso que o sobrepasa totalmente. É dicir, nunca o estamento docente poderá sustituir ao estamento familiar. Entón, por moito que vos fagades unha labor de divulgación, estades falando do auxe, por exemplo, da literatura infantil en Galicia. Pero que xa veremos se todos eses nenos, cando cheguen á universidade, que é un dos centros de aculturización maior que existe en este momento, se vai seguir mercando libros e lendo libros. Serán arquitectos e médicos abogados como os que temos agora, que son bestas pardas, sin formación cultural ninguna, sin dimensión humanista ninguna, e tecnócratas máis ou menos ben formados. E iso é o resultado dunha educación que está baseada única e exclusivamente no traballo do mestre e do profesor na aula. Entón eu, por eso, contades co meu total apoio en canto a simpatía e, bueno, tal, pero descreo totalmente dos resultados posibles. Descreo porque penso que a labor educativa habería casi que invertila, colleros a todo o colectivo de pais, metelos nas aulas e empezar a formar os pais. E unha vez formados os pais, se podería empezar a formar os fillos. Mientras tanto, o que podemos aspirar, e penso que xa é unha tarefa abondo para todos nós, é a poñer parches. Parcheando, a tentar que repescar algún deses 20 ou 30, a ver se algún deles despois se dá por marcar un libro e tal, pero vamos, pretender normalizar culturalmente desde as aulas, penso que é unha tarefa imposible. Eu estou totalmente contra. O sea, estou totalmente na idea contraria. Voltamos todos dentro da familia, estamos no pasado. A familia é un voluntariado. O Estado non se pode meter na familia. A familia saberá que comer, a escola será o lugar de socialización. O segundo é importante, esa familia. O sea, cada familia non podemos filtrar no xato. Non podemos. Sempre habrá familias que non se conocen. Sempre habrá familias pobres. Que non poderán mercar, porque non queran. Ten que ser a escola, sobre todo a básica. Xa non nos fillos. A básica e a universidade. O que ten que potenciarse, sobre todo, cando estaba pensando aí, que o cómic, como se dixo aquí, me parece, sigue sendo un segundo na escola. Penso, maioritariamente, todavía. É que non se ve como un instrumento de placer, de cultura, non. Se ve como algo todavía non igual que un libro. Non, non esteis obridos aquí. Bueno, eu, por aclarar, a defensa que fago non é da familia como ente portador dunha tradición social, non? É dicir, a defensa da familia nun sentido cristiano, nada. Falo da familia como un núcleo de convivencia entre maiores e pequenos, o núcleo de convivencia máis natural, digamos, menos artificial. Estou de acordo totalmente contigo en canto a que ese é o deber do Estado, o deber da sociedade. Ese é o deber, por suposto, dar cultura e non embrutecer, pero como a miña curta experiencia de 30 e pico de anos é que non podo contar co Estado para facer iso. Non che fala dos homens, che fala dos mestres como colectivo, dentro das escolas. Pero se os mestres necesitades do Estado para que vos dean os medios,
o Estado non está interesado en darnos os medios, porque o Estado prefire facer unha masa votante a través de medios como a televisión que unha masa crítica. Se non interesa, non interesa. Pero igual, se mandamos os alumnos, igual que traballamos na escola, os medios de comunicación, os medios, cando se traballan, penso que Portugal sigue sendo minoritario, así que os traballan en Chile. Igual que traballamos os libros de literatura, non ilustrado parcialmente, igual teníamos a mellor que traballamos co mesmo valor. Eu penso que todavía non teño o mesmo valor na escola. E iso é responsabilidade do mestre, por suposto que do Estado, pero xa sabemos como é o Estado. E aí si temos importancia positiva, ten importancia positiva. Sí, home, eu penso que xa empecé recoñecendo, o pasa que, bueno, digamos que teño unha visión pesimista dos resultados. Eu salientaría unha cuestión. Perdón. Hai unha palabra de pedida. Mas eu estou de acordo contigo en que para min, como ensinante, o fundamental é a familia, o contexto familiar. Eu como ensinante, por moito que faga, en un contexto familiar, o contexto social, aí, o contexto social, medios de comunicación, actividades culturais que me van a min axudar ou non. É dicir, unha serie de condicionantes que ao mellor me restan a min moito como ensinante, pero claro, a pesar de ter todo eso en conta, eu teño que partir de algo e non sucumbir. Claro, por suposto. Así que, a ver se os fillos influyen os pais. Hai alguna outra palabra? Bueno, pois casi que rematamos agradecéndolle a Miguel, a Xana Farriola e máis a Miguel Anxo a súa presencia e a vos, por suposto, esta cuarta sesión das xornadas de Lingua e Literatura Xuvenil e Gracias.